Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes. Estamos ca información hoxe, venres día 18 do mes de xullo, un informativo de hoxe que terá continuidade con unha pequena conversa que mantivemos co alcalde de Cerceda con temas interesantes da actualidade municipal. Será o remate xusto cando acabe este informativo. Teremos a presencia e as verbas co alcalde Juan Manuel Rodríguez. Hoxe lles imos a falar de festas porque hoxe comenzan as festas na parroquia de Cerceda. Escoitaremos a Comisión de Festas. Falemos das actividades culturais e deportivas, da renovación do DNI que se pode facer en Cerceda, aínda queda algunha praza, e tamén da formación para cuidar e cuidarse para mulleres. Falaremos das axudas á natalidade, da recollida de lixo voluminoso e do punto limpo, da ITV de maquinaria agrícola que se pode pasar na Silva a finais deste mes e de unha exposición que poden ver no viveiro de empresas. Tamén falaremos das viaxes do Inserso e das axudas para mulleres emprendedoras e empresarias. En canto tempo, para mañán falamos de ceus con alternancia de nubes e claros, se pode haber algunha precipitación en xeito de orballo. Comezamos a crónica da xornada falándoles de as festas do Carmen na parroquia de Cerceda, que empezan hoxe, se prolongan ao longo da fin de semana. Hoxe venres, mañán sábado e pasado mañán domingo no campo da Feira de Cerceda, a Comisión de Festas organizou uns festexos que comenzaron hoxe xa pola mañán con dianas e alboradas. A unha foi a misa solene na honra a Nosa Señora de Fátima. Aqueles que nos sigan no informativo do mediodía están a tempo xa a acudir á sesión Vermú e tamén a verbena hoxe ás 11 da noite ca Orquesta Furia Joven e Disco Móvil Impacto co DJ Bermúdez. Mañán sábado volve a haber dianas alboradas, misa solene na honra Virxen do Carmen, sesión Vermú co dúo Reflejos, a charanga Os Atrevidos, verbena pola noite mañán co Orquesta Olympus e o dúo Reflejos e tamén DJ. O domingo volve a haber festas con dianas e alboradas, sesión Vermú co dúo Alborada, hinchables e xogos de balde para os nenos pola tarde e pola noite verbena co grupo Alborada e, en este caso, fogos de artificio ás 12 da noite. Imos a recordar o que falábamos esta semana a principios coa Comisión de Festas da parroquia de Cerceda. Agora para o Carmen son 3 días. No San Antonio fixemos tamén 2 días a máis o Vermú. Empezaremos o viernes 18 de julio, empezaremos ca misa solemne a Virxe de Fátima, despois teremos aquí no campo a sesión Vermú, e á noite teremos a Orquesta Furia Joven e máis o DJ David Bermúdez. O sábado teremos misa solemne pola Virxe do Carme, e despois teremos sesión Vermú con dúos Reflejos, e á noite unha gran verbena con Olympus, dúos Reflejos e un DJ. Unha gran verbena porque tedes unha orquesta de renome, non? Sí, a Olympus, que é bastante grande e famosa. Esperades que veña moita xente. Esperemos. Encher o campo todo e disfrutar. O domingo teremos tamén a misa solemne polo Santísimo Sacramento, despois temos tanto na sesión Vermú como á noite o trío Alborada, e nada, a disfrutar o último día. O domingo tamén tedes dedicarlle un pouco tamén a rapazada aos nenos, non? Sí, pola tarde temos as colchonetas e, e a festa da espuma para os nenos, para que eles tamén poidan disfrutar, e, é gratuito. As festas sen xente non se fai, entón o importante é que veñan e que disfruten para que poidan seguir habendo festas durante moito tempo. Estades vos aquí representando a comisión, pero sodes máis, non? Sí, estamos Lidia, Paula, Samuel e eu, e quedan 2 rapazas que son Claudia e Lucía, que tamén nos axudan en todo, pero por motivos laborais non poden estar hoxe aquí. E tamén queremos darlle as gracias a Ana, porque é verdad que sin ela non poderíamos ir recaudar, porque ela é a que nos dixo a que casa temos que ir e a todo, e axudounos sempre. Ante preguntábamos polos veciños que como están colaborando, pero tamén as institucións, empresas, isto que tal está colaborando? Ben, as empresas, de feito está o libro, que entregamos un libro a todo o mundo que paga, entregase un libro, e hai 100 e pico empresas. As empresas, moi ben, todas, incluso empresas de fora que non teñen nada que ver con isto e apoianos. O Concello? E o Concello igual que sempre, sí, igual que sempre.
Pois tamén lles falamos da festa do Cochiño, porque de cara ao próximo sábado 26 de xullo se celebra en Cerceda unha das festas máis multitudinarias, gastronómica e tamén tipo, en este caso, xa romaría, Festa do Cochiño. Será sábado 26, no Acevedo. Durante todo o día amenizarán o recinto o grupo de música tradicional galega San Martiño de Cerceda, tamén Faíscas da Pontraga e a charanga Santa Compaña. A partir das 2, degustación do cochiño, churrasco, pulpo e produtos da cociña galega. O precio da ración é de 14 euros. Poden compralo en venta anticipada ata o próximo día 22 de xullo os tickets no viveiro de empresas de Cerceda, de 9 da mañán a 9 da noite. E para pedir e marcar a parcela, en este caso para as carpas, é o xoves, día 24, ás 5 da tarde, ali mismo no recinto verde do Acevedo. Tamén pola tarde haberá hinchables gratis para nenos, de 3:30 a 7, e ás 10 da noite a actuación das orquestas Olympus e La Misión. Ás 11 da noite, tirada de fogos de artificio. Todo este mes de, en este caso, xullo, é o prazo que teñen para anotarse as actividades culturais deportivas e de informática que o Concello de Cerceda oferta. Tanto en Cerceda como na Silva hai actividades. Si vostedes queren anotarse a calquera delas, para adultos, para nenos, actividades tamén de informática para adultos e para nenos, teñen que facelo no rexistro na planta baixa da Casa do Concello de luns a venres, ou se queren tamén se poden inscribir a través da sede electrónica na páxina web do Concello www.cerceda.org. Esas son as maneiras de anotarse para participar nestas actividades xa de cara á próxima temporada. Durante todo xullo é o prazo. Quedan tamén poucas prazas para renovar o DNI en Cerceda. En concreto, o vindeiro mércores 30 de xullo, se pode renovar o DNI en Cerceda. Os axentes da Policía Nacional virán cunha unidade móvil para realizar este trámite, tamén para renovar o pasaporte se alguén o desexa. Dende o próximo, en este caso, quedan aínda algunhas plazas, non moitas, quedan poucas plazas para poder renovar o DNI en Cerceda. Había 40 en total. Se alguén quere solicitar algunha desas plazas, ten que facelo nas oficinas da Policía Local, na planta baixa da Casa do Concello. Mais temas. A Mancomunidade de Ordes organiza a terceira edición do programa Ter en Conta dirixido a mulleres coidadoras. En este caso, as actividades son gratuitas de novo e os participantes poden elexir o horario e lugar que máis lle conveña, con independencia do seu concello de residencia, porque se vai a facer en todos os concellos da Mancomunidade. O programa está cofinanciado pola Xunta de Galicia e pola Unión Europea no marco do programa FIESE de Galicia. Vai a ser impartido por Andaina Pro Saúde Mental de Ordes e se entregará un certificado de asistencia ás persoas que así o soliciten. Se vai a falar do autocoñecemento, da regulación emocional, da xestión do tempo, da relaxación e da risoterapia. As sesións son en todos os concellos da Mancomunidade. No noso concello, en Cerceda, vai a ser o xoves 31 de xullo, a primeira xornada, logo no mes de agosto será o 7, 21 e 28 de agosto e no mes de setembro 4 e 11 de setembro. Son de 9:30 da mañán a 11:30 no viveiro de empresas do Acevedo, en Cerceda. Se queren ter máis información ou inscribirse, poden chamar ao 981 68 21 08, que é o teléfono da Mancomunidade de Ordes, ou se queren por correo electrónico na dirección cin.mancomunidadeordes.gal. Agora lles falamos das axudas á natalidade, porque o Concello de Cerceda convocou de novo as axudas para a natalidade. Se trata dunha axuda de un pago único de 300 euros por fillo nacido ou por acollemento ou adopción dende o 1 de novembro do ano pasado ata o 30 de outubro deste ano, no ano no que nos atopamos. As bases poden consultalas na páxina web do Concello e poden solicitala na planta baixa da Casa do Concello no rexistro ou a través da sede electrónica. É un pago único de 300 euros por fillo nacido ou por acollemento ou por adopción ao longo deste ano e parte do ano pasado. O último día
para poder solicitala rematará o 30 de novembro deste ano. Falámosles da recollida de lixo voluminoso porque o Concello de Cerceda presta este servicio de recollida de lixo voluminoso porta a porta, aquel que non se pode depositar polo seu tamaño nos colectores da rúa. A recollida realízase os últimos venres de cada mes. O venres 25 corresponde, pero o ser festivo desplázase o venres día 1 de agosto, venres 1 de agosto. Deben depositar o día anterior, antes das 7 da mañán, e se queren facer uso deste servicio, deben de chamar os teléfonos da empresa concesionaria para indicarlles o lugar e a cantidade a recoller. É imprescindible avisar o 981 69 30 72 ou o teléfono móvil 616 167 131. Falámosles agora da ITV de maquinaria agrícola, porque do día 24 ao 31 de xullo, no campo da feira de a Silva, no campo da feira da Silva, estará ubicada a unidade móvil da empresa Supervisión e Control. Estará pola mañán e pola tarde, agás o día 24, que é o primeiro día, e o día 31, que é o último día, que só estarán pola mañán. Poden pedir cita previa no teléfono 981 92 80 80 ou na web www.sictv.com. Falámosles de unha exposición da que vimos xa insistindo ao longo destas semanas. No viveiro de empresas de Cerceda se pode ver unha exposición de Anomar, de Ramona Pérez Bello, unha larachesa que achega a súa arte a Cerceda, donde poden atopar emoción e fantasía. Nesta exposición xunta toda a súa trayectoria artística para apreciar en varias modalidades toda a súa arte. Decirlle que pode verse no viveiro de empresas de Cerceda na segunda planta de luns a venres de 9 da mañán a 9 da noite. Pintura, artesanías, cenas rústicas, anxos, bruxas ou motivos navideños. Un percorrido polo universo creativo de Ramona, de Anomar. Falámosles das viaxes do Inserso, porque decirlles do viaxe do Inserso porque vai a rematar o prazo o próximo 23 de xullo para anotarse as viaxes do Inserso. Aqueles que por primeira vez se queran anotar, lembren que para os maiores xubilados, os que queiran anotarse por primeira vez teñen que rexistrarse a través da súa web, e se non, se xa están rexistrados, recibirán na súa casa a información para participar nas viaxes do Inserso, que, insistimos, son variadas, dende 4 días ata 10 días, depende os lugares, a estancia, etc. Os precios oscilan entre os 130 euros e os 550 euros, e hai precios fixos para aqueles que menos pensión teñan ou aquelas non contributivas. En calquera caso, están en prazo. Se queren que lle axuden a facelo ou tramitalas, poden achegarse aos servicios sociais do Concello. Están na terceira planta da Casa Consistorial, ou poden, se queren, chamar por teléfono o 981 68 60 68. Agora lles falamos de unhas axudas que convocou a Xunta de Galicia para mulleres emprendedoras e empresarias. A Consellería de Promoción e Emprego e Igualdade da Xunta de Galicia convocou o programa EMEGA de fomento do emprendemento femenino. As mulleres emprendedoras poden cursar as súas solicitudes ata o próximo 14 de agosto. O programa EMEGA comprende axudas dirixidas a apoiar a posta en marcha e mellora e activación de iniciativas empresariais constituídas por mulleres, tamén con medidas para favorecer a conciliación da vida persoal, familiar e laboral. Hai 4 líneas que integran o programa. Emerxe, a primeira línea, con incentivos para a posta en marcha de novas empresas. A segunda, impulsa para favorecer a reactivación e conciliación de proxectos, e tamén as axudas, en este caso as de Innova, que poñen o foco no apoio a iniciativas empresariais de carácter innovador. Tamén hai unha línea Concilia, que é complementaria cas 3 anteriores para axudar tanto as mulleres promotoras como as traballadoras a seu cargo na conciliación. Para resultar beneficiarias deste programa, as mulleres emprendedoras deben liderar unha microempresa ou unha pequena empresa. Se queren ter máis información ou solicitalas a través da Xunta de Galicia, da súa web, ou no Concello, na Oficina de Promoción e Emprego que dirixe Belén Viqueira.
Pois hoxe nos deportes falámosles de Villarda porque mañán sábado día 19 ás 5 da tarde se disputa na Coruña no antigo campo de Leima o Campeonato de Seleccións Norte-Sur de Galicia de Villarda con 4 representantes de Cerceda do clube Os Cochiqueiros pertencentes á Liga Atlántica Norte de Villarda. Son Abel Regueiro, Verdillo, Viqueira e Irene. O campeonato pode verse, se queren, pola TVG2 a través da súa web en internet. Cochiqueiros da Villarda, lembren, é o clube de Cerceda, que ten un amplo historial, que chegou a ser campeón na temporada pasada, pero pasou momentos de pouca afluencia de participantes. En estes intres volve a ter suficientes xogadores para disfrutar deste campeonato da Villarda e agora 4 dos componentes están coa selección norte da mesma. Xa rematamos co tempo. Para mañán sábado, Galicia toparémonos nunha influencia dun centro de baixas presións. Mañán, polo tanto, o que esperamos é unha xornada con nubes. Serán máis compactas canto máis cerca da costa. Pode haber apertura de claros en puntos do interior. A medida que transcurra a xornada pode haber algunha precipitación e as temperaturas mínimas non terán cambios, pero as máximas van a tender a descender. Pois co tempo rematamos o informativo de hoxe, pero non se vayan porque temos pendente agora a entrevista que mantivemos co alcalde de Cerceda, Juan Manuel Rodríguez, da que falará de temas interesantes da actualidade municipal. Quedan agora a conversa que mantiñamos co alcalde de Cerceda. Ben, estamos co alcalde de Cerceda, Juan Manuel Rodríguez, na charla que imos a manter, unha charla de temas de actualidade municipal. Alcalde, que tal? Bo día. Hola, bo día, que tal? Bueno, falaba de eso, ¿no? De que é complicado xa que nos veña aquí a falar porque a súa xenda, a pesar de ser verán, está máis que apretada, ¿no? Sí, de feito, os meses de xuño e xullo, por todo o que implican a nivel social e a nivel festivo, son dos máis sobrecargados da xenda que hai en todo o ano, non? Seguramente tamén na época do Nadal e a principios de ano, pero non cabe dúbida que o verán tamén é unha época moi ocupada. É certo que en agosto seguramente menos, de feito en agosto é cando adoito marchar de vacacións, que nese sentido tamén temos a sorte de que as festas patronais sobre todo concéntranse en xuño, xullo e setembro. E ademais coincide con outra sorte importante, que é o feito de que no mes de agosto normalmente a administración é prácticamente inhábil, a xustiza é inhábil, realmente en moitas ocasións non tes a quen chamar e, polo tanto, a época do ano máis adecuada para un alcalde poder retirarse unhas semanas, polo cal, se é posible, seguramente, ao igual que no ano 2023 e no ano 2024, collamos aí uns días libres para despois volver con máis forza se cabe. Xa que vostede falaba de festas, xa houve festas en varias parroquias do Concello, temos a máis inmediata hora que é a festa da Virxen do Carmen aquí na parroquia de Cerceda, pero tamén temos a festa do Cochiño. Aproveita tamén para disfrutar delas. Sí, sempre. Nos tratamos de estar en todas as festas, nas festas patronais das distintas parroquias e tamén noutras, non? Como, por exemplo, o San Cristobo, que tivo lugar este domingo, que foi unha celebración na cal o Concello, igual que nos 2 anos anteriores, veu colaborando, pagando a actuación musical, poñendo eses baños públicos transportables que estamos instalando cando son precisos e cando nos requiren as organizacións das festas e tamén con esa vigilancia policial que é fundamental. Pero tamén estivamos presentes en Encrobas, en Xasteda, en Queixas, onte na sesión Bermú en Rodís, estarémolo evidentemente tamén en Meirama e na Silva, cando foi o Espírito Santo, e esta fin de semana nas festas do Carme de Cerceda, que posiblemente sexan as penúltimas festas nas que vai haber o campo da feira tal e como é neste momento. Bueno, antes de que nos falese, quería preguntarlle, porque está vendo obras xusto antes de comenzar as festas, está vendo unhas obras ali no campo de feira e nos seus arredores. Que sí, obras son? Son unhas obras de Fenosa que ten subcontratadas con el EGNOR para mellorar unhas conexións eléctricas ao longo do campo da feira. Nós o que lle dixemos desde un primeiro momento é que para a festa deixen libre, sobre todo que deixen a praza, e a poder ser
que deixen tamén libres o resto dos viais. Neste momento xa se retiraron da praza, aí a obra prácticamente quedou rematada e seguirán causando as mínimas molestias posible aos veciños e ás veciñas. Pero si deixar moi claro que era unha obra que estaba autorizada por parte do Concello de Cerceda, pero é unha obra neste caso privada de Fenosa para a cal ten as autorizacións pertinentes. Pois ahora sí retomamos, porque sí que hai un proxecto do campo da feira que está dicindo vostede que pode ser o último ano en que sexa así. Seguramente o penúltimo. Eu honestamente non creo que no verán 2026 que teñamos esa obra executada. Posiblemente sería probable facelo, é posible, podería darse o caso, pero o normal é que esa obra que se execute durante o ano 2027 e a principios de 27, seguramente, calculando un pouco os plazos que se adoitan dar. É unha obra de humanización do campo da feira da cal xa teño falado nalgúnas ocasións. Reducir o tamaño da fonte, elevar con adoquín o paso dos vehículos, de modo que queda todo a un nivel, retirar as barreiras arquitectónicas que había e, dese modo, aportarlle maior espacio, sobre todo cando se pensa nunha festividade. É algo que xa teño tido en algunha conversación coa Comisión de Festas, temos falado a propósito desta cuestión e, sen dúbida, iso vai a facer que a plaza teña un maior espacio. Seguramente non como a Praza da Feira das Nenas na Silva, pero sí un espazo moito máis aproveitable. De paso, aproveitaríase tamén para cubrir o parque infantil e para instalar uns baños na caseta de ladrillo que hai ao lado dese parque infantil. Por lo tanto, esa humanización suporía unha mellora moi importante, era un dos grandes compromisos que tiñamos de cara a este mandato, e é unha obra que afrontamos con moita ilusión. Máis compromisos que tiña vostede era o campo de fútbol do San Martiño, que se está executando, tamén en Rodís, que recentemente fixeche o convenio ou algo similar, e o convenio tamén se firmou coa Diputación para renovar o céspede do campo de fútbol de herba artificial do Roxo. Queda completo con isto todo as estacións deportivas? Gostaríame puntualizar un tema, se me permites, con respecto ao tema das festas, que é que na festa do Cochiño vai haber un cambio de ubicación das orquestas. Por un motivo, porque a Misión ten un palco, se non me equivoco, de 44 metros. É imposible que se firme o plan de seguridade para a zona aglomerada. Por lo tanto, neste ano, excepcionalmente, vais a levar a unha finca privada, que é unha finca que está en fronte ás instalacións do parque acuático. Simplemente aclarar iso. Todo o demais procederá como sempre, a parte da comida, todas as carpas na zona do Xardín Botánico e do Paseo Fluvial. Vai ser un programa moi semellante ao dos outros anos. As grandes actuacións deste ano son a Misión e a Orquesta Olympus, pero vai haber esa variación que me gustaría puntualizar. Con respecto ao campo de fútbol do Roxo Artificial, que é o máis necesario, non nos equivoquemos, porque ao final é esa instalación que lle dá un servizo de adestramento moi importante aos distintos clubes e ás distintas categorías do fútbol do noso concello. De algún modo, ese caixón desastre que acaba funcionando como unha batería que permite que sempre se poida adestrar nalgúna instalación municipal independentemente das circunstancias. Obviamente, organizando o horario pertinente. Non quedan máis trámites ao respecto. Simplemente habilitar o crédito e sacalo a contratación. É outra obra importante a que se lle dou luz verde dende a Deputación Provincial da Coruña, no sentido de financiarnos un 80%, o mesmo pasara coa do San Martiño, que se está executando agora mesmo, e tamén se acaba de contratar a do campo de fútbol do Rodís. Eu sempre dixen que todos estes investimentos o que buscan é ter orientado o programa e a oferta de campos de fútbol do Concello de Cerceda de cara á primeira metade do século XXI, máis ou menos ata o 2050, e a partir de aí facer, sobre todo, obras de mantemento. Tamén noutras obras, noutros eidos estamos traballando, na ampliación da Escola Infantil Municipal, que se está executando neste momento, a mellora dos accesos á sobre da fonte, ben de rematarse a execución da senda peonil de Xermar a Ribasoutas, pero xa estamos tamén iniciando prácticamente as obras noutros lugares. Por un lado, está xa o inicio de obra que se vai dar en breve das pluviais no Brazal, tamén unha mellora moi importante no acceso a Boedo, levando ademais abastecemento de auga en Queixas, o abastecemento en Vilamarta. A medio prazo tamén se iniciará a depuradora de Meirama
é o saneamento na zona de Ribasoutas, mellorar esa conexión de saneamento, as pluviais en Sandián, a mellora do firme en Cova das Andes, a mellora do firme no Vilar Vello, a mellora do aglomerado tamén na rúa Rosalía de Castro, na zona da Escola Infantil Municipal, un muro de contención en Picardel que tamén viñan solicitando por seguridade os veciños e as veciñas, un camiño nas Encrobas na zona de Pondoxo, mellora dos accesos de Sandián a Piñeiro, todas esas obras son actuacións que se van facer realidade nun breve espazo de tempo, e nese sentido tamén me gustaría destacalas. Feito, fai un par de semanas vostede firmou con Cometinas Renovables un convenio tamén para a central de hidráulica reversible do lago, porque se pretende que Cerceda volva a ser un centro de creación de enerxías renovables, se pode ser. Está o tema tamén do no de Meirama, que saliu fai pouco tamén as empresas que poden optar a elo, e para isto todo tamén falamos da enerxía eólica, que tamén non deixa de ser enerxía verde renovable, e tamén sabemos que fai pouco se anunciou que vai para diante o parque eólico de Oseixo. Que ten que decir dende o Concello? Bueno, sobre o parque eólico Oseixo non se anunciou que vai para diante. Saiu a información pública, pero está pendente a autorización administrativa previa, está pendente o estudo de impacto ambiental, co cal, sen dúbida, vai haber trámites cando menos durante un ano ou dous, e veremos se vai para diante ou non. Gustaríame puntualizar varias cousas. A primeira, o Concello, antes de ter ningunha notificación previa, enterouse pola prensa e polo boletín oficial do Estado. Iso foi algo que xa se lle comentou á delegación do Goberno, porque non adoita ser o habitual, pero sí é o modo de proceder nestes parques eólicos que son de tramitación estatal, que son aqueles parques eólicos con máis de 50 megavatios. Este, concretamente, ten 77 megavatios. Trataremos de ter unha información máis ao día, máis ao momento, e así se lle trasladou á delegación do Goberno, e ademais estou seguro que teñen en conta as nosas palabras. O parque eólico leva 11 aeroxeradores situados no noso concello. Normalmente na tramitación estatal ningún vai estar nunca a menos de 500 metros de vivendas illadas e de núcleos non delimitados. E despois, con respecto aos núcleos delimitados, estaría multiplicada por 5 a altura do fuste. A altura do fuste, como mínimo neste proxecto de 150 por 5, estaríamos falando de 750 metros de distancia aos núcleos delimitados, iso como mínimo. A partir de aí, o que é importante é ter en conta cales son os prazos. Vai haber agora mesmo 30 días de alegacións, o Concello, como noutras ocasións, vai a formular as súas alegacións, remata ese prazo o 6 de agosto, e como antes decía, queda unha tramitación, cando menos, para o estudo de impacto ambiental, que no caso dos que son tramitados estatalmente, adoita ser moi riguroso, moi exixente, un ano ou dous, iso como mínimo. Sobre isto, gustaríame falar sobre varias liturxias que se veñen producindo, non? Ás veces esa que se comenta moito a nivel galego de que en Galicia se produce electricidade e ao final que a consumen noutros lugares. Non pasa só coa electricidade. O marisco e o pescado, que se retira nas costas, tamén se acaba consumindo preferentemente moitas veces no mercado en Madrid, por poñer un exemplo. Pero iso non quita que nos interese sacalo de aquí e vendelo. Nós temos un recurso, neste caso que é o aire, é un recurso que hai en Galicia, e dun modo ordeado, e dun modo sostible, que é o que levo dito en moitas ocasións, se pode, hai que tratar de explotalo. Esa é unha. Despois que tamén, cando se fala da poligonal, a poligonal, unha vez que se executa un parque eólico, a afectación que ten é neses puntos nos cales se sitúan os aeroxeradores. Non se fai tabla rasa de todo o territorio. A partir de aí, cal vai ser a postura do Concello? A postura do Concello, facer, lóxicamente, os informes a nivel urbanístico e medioambiental que son preceptivos, e tamén as alegacións. Unhas alegacións que van facer fincapé nun asunto que é fundamental, que é a liña de alta tensión. A liña de alta tensión, por razóns, para o noso entender, de saúde pública, de sombras e de ruídos, non pode estar a menos de 200 metros dos núcleos delimitados e non pode estar a menos de 100 metros dos núcleos non delimitados e das vivendas illadas. E nese sentido, o Concello, nesa materia, vai facer toda a presión que sexa posible. Cando falamos de industria, cando falamos de enerxía, cando falamos de crecemento económico, nós sempre decimos que ten que redundar no emprego. Un parque eólico non é moi contundente á hora de mellorar as cifras de emprego nun concello, que ten que xerar ingresos públicos, aí
si o é en maior medida, é que ten que ser sempre dentro dun prisma de sostibilidade. Por iso, cando os proxectos non son sostibles, nós estamos aí defendendo, desde logo, a soberanía local. E, neste sentido, vais a vigilar, porque, lóxicamente, o que non podemos é asumir un posicionamento antes de ter contempladas todas as circunstancias que rodean este parque eólico, que é o que se está estudando neste momento. Sobre todo, vais a facer unha valoración que non haxa esas distancias tan cortas no que ten que ver coa liña de alta tensión, tanto a vivendas illadas, neste caso 100 metros, e a núcleos delimitados, como a núcleos delimitados, como antes decía, neste caso 200 metros. Estamos por encima, tal e como decía outro día nesa comparecencia que fixemos con Ventina Renovables, dese discurso simplista e dicotómico de industria sí, enerxía sí, industria non, enerxía non. Nós sempre decimos industria sí, progreso sí, sempre que sexa dun modo equilibrado, sostible e que xere recursos públicos. E ímolo demostrando, sempre o demostramos, porque facemos alegacións moi firmes cando iso non se cumple. E tamén, cando non se producen os ingresos públicos, cando non hai o retorno fiscal que dentro do Concello consideramos perceptivo que se dea, defendémolo. Esta semana, sen ir máis lonxe, houbo unha nova na Voz de Galicia que aclara como vimos de gañar un ICI, un imposto de construcións e obras, a unha empresa importante do noso Concello que agardamos que siga xerando emprego e que siga xerando riqueza, pero nós cabas mans libres, como teño dito noutras ocasións, sempre vamos a defender os recursos do Concello e demostrámoslo paso a paso, creo eu, humildemente. Esa búsqueda do emprego, esa búsqueda dos recursos públicos que ao final redundan en melloras para as veciñas e os veciños, e esa búsqueda da sostibilidade vía alegacións e vía vigilancia de que nos actos reglados se cumpra coa norma establecida, demostrámola paso a paso. Ben, pois queda claro, alcalde, non sei se ten algún tema máis que falar ou quedamos citados, non sei se no mes de agosto terá máis descanso, sino seguro que en calquera destas obras ou en calquera tal teremos as súas palabras tamén. Sí, a verdade, tens que desculpar que hoxe veño un pouco apurado porque teño a axenda moi ocupada, quizáis incluso un pouco máis ocupada do habitual, e simplemente invitar tamén a xente que disfrute das festas patronais, porque hai que agradecer sobre todo ás comisións de festas o encomiable traballo que veñen desempeñando. É o mellor modo de valorarlo é, lóxicamente, acudir ás súas festas e, polo demais, desexar tamén que a meteoroloxía nos acompañe na medida do posible. E xa digo, o último sábado deste mes, festa do Cochiño na zona do Parque Acuático, Paseo Fluvial e Xardín Botánico, e tamén insisto nalgo que teño comentado xa nas últimas semanas, é que o Parque Acuático este ano, afortunadamente, está funcionando moi ben. Agardemos que o tempo siga acompañando. Moi ben, alcalde, pois moitas gracias por estar con nos. Gracias, bo día.